Achegámonos ata a aldea de Saá, en Cenlle, para coñecer un deses proxectos que viu a luz a través do Polo de Emprendemento do Carballiño. Pues el proyecto es un proyecto familiar, viene con mis primas, básicamente un obrador de repostería. No queríamos cerrarlo solo a lo que es la elaboración de los productos dulces, sino que también hacemos y elaboramos vino tostado de la zona. Y surgió un poco la idea porque mi prima en una mudanza familiar encuentra un recetario de mi tatarabuela y pues bueno, ella lo elabora, lo hace y mis tíos y las amistades y la familia ven que pues, tiene un buen potencial y es cuando yo ya había decidido un poco venirme para España, vengo y en el 2024, en octubre, sacamos por primera vez la marca Pura Vila. Emigrado en México, cando Agustín decidiu volver, xa tiña en mente o seu proxecto. Hoxe é unha realidade. Elena Tourón vivía en Portugal cando decidiu volver para instalarse en Verín. A maternidade levouna a buscar un modelo de vida diferente e atopouno grazas a estas axudas. O portal de axudas de autónomos ensina tes varias subvencións as que podes optar, unha delas era de retornados, vin que tiña as condicións todas, tanto cumplía todas as condicións, foi un pouco lendo as bases, que dicen, bueno, eu aquí dentro desto entro e é unha axuda moi boa para o negocio, bueno, para lanzar, sobre todo, axudar a lanzar o negocio. E contactei igualmente co portal ca Secretaría de Retornados de Ourense. Falei que as rapazas que están ali animáronme tamén moito, axudáronme moito na documentación que tiña que entregar, que era o que tiña que entregar, como tiña que entregar. Incluso me dixeron, mándame a min, revisámolo, vemos que cumples todas as cousas. Prepareino, mandámolo, pidéronme máis documentación e, bueno, ao final saliu fai 15 días que me concederon a subvención e a verdade que moi ben. A súa vida deu un cambio significativo e agora ela é a que marca os seus ritmos. As axudas extraordinarias ao retorno consolídanse como unha das medidas máis demandadas da estrategia Galicia Retorna. O programa para min, ahora mismo, a idea tamén dentro da tienda é mellorar un pouco o espacio. E este diñeiro que me concederon vai ser un pouco para eso. Teño varias ideas na cabeza, entre elas quería montar unha pequena cafetería un pouco gourmet, entonces vai ir un pouco orientado tamén aí. Non vai ser para xa, pero sí que un programa, algo que está na cabeza, intentar facer este diñeiro, que é un extra, posiblemente vai orientado para eso. Pues la verdad es un poco pues, ilusionante porque pues eso, sacan una batería de ayudas para atraer a gente joven otra vez al rural y en mi caso, gracias a los chicos de Polo nuevamente, por un poco y darme pues, un poco, pues eso, la ayuda para poder formalizarla y actualmente estoy en trámites para ver si me la conceden. En 2026, a Xunta anuncia que porá en marcha unha oficina de atracción de talento que vai coordinar todas as medidas en materia de emprego destinadas ás galegas e galegos do exterior que deciden retornar para traballar na súa terra, así como as iniciativas dirixidas a favorecer a contratación planificada de persoas traballadoras de terceiros países por parte de empresas da nosa comunidade.